O Bloque Nacionalista Galego é unha formación histórica do panorama político galego. Dende a súa fundación en 1982 participou en moitos dos acontecementos históricos da Galicia recente, formando parte do único goberno autonómico non pilotado polo PP, afincando o seu modelo en concellos como Pontevedra e acadando representación varias veces nas Cortes Xerais. O pasado 28 de abril quedou ás portas de obter un deputado. Veremos que lle deparan agora os resultados do 10 de novembro. Hoxe temos con nós a Néstor Rego, cabeza de lista pola circunscripción da Coruña nas eleccións que se celebrarán o próximo 10 de novembro. Hola Néstor e benvido. Hola, un placer estar aquí. Vamos de novo a eleccións este 10 de novembro. Repítense xa varias veces nun período de tempo moi curto, o que reflicte unha gran inestabilidade gubernamental. Que lectura faz desta inestabilidade e da incapacidade dos actores que compoñen o arco parlamentario español para formar un goberno? Ben, eu creo que é unha grande irresponsabilidade que, lóxicamente, ten provocado moita decepción e moito enfado, particularmente con aquelas formacións que apelaron ao voto útil para que houvese un goberno, dicían, progresista no Estado, que finalmente non foron capaces de se pôr de acordo, non? Por tanto, creo que esa decepción é máis evidente nas persoas que confiaron nesas forzas, no Partido Socialista, en Unidos Podemos, que creron esa chamada ao voto útil e que ao final comprobaron que non foi en absoluto útil, non? Foi un voto e un tempo perdido. E evidentemente tamén con forzas de dereita que bloquearon esa situación. En todo caso, desde a perspectiva de Galiza, a pesar de que nós tamén entendemos que foi unha irresponsabilidade, pois o que avaliamos é que ten un lado positivo, que é que nos dá outra oportunidade a todos os galegos e galegas, non ao Bloque Nacionalista Galego, sino a Galiza, de recuperar unha voz propia no Congreso, non? Que eu creo que se botou en falta ao longo destes últimos anos, en que as forzas estatais demostraron que lles importaba moi pouco o noso país, con exemplos moi evidentes, como que nos últimos anos tivésemos orzamentos ridículos, por baixo dos 1.000 millóns de euros, cando hai 10 anos, en 2009, cando o BNG con 2 diputados condicionaba a maioría do goberno naquel momento de Zapatero, eses orzamentos pasaron por primeira vez de 2.100 millóns de euros, non? Pensémonos que presentou o PSOE con Podemos, votados por esas dúas forzas políticas en febreiro deste ano, de apenas 745 millóns de euros. Eu creo que esta é unha fotografía moi clara de como as forzas políticas de ámbito estatal pasan do noso país, das súas necesidades, e, por tanto, tamén a evidencia de que temos que mudar as cousas e que iso só pode ser cunha voz propia que é a do Bloque Nacionalista Galego, non? Nesta nova repetición electoral, as enquisas outorganlle representación ao BNG. Cambiou algo no partido dende o 28 de abril? Eu creo que cambiou na sociedade, na percepción da sociedade, non? Como dicía, cada vez é máis evidente que non podemos seguir confiando o noso destino e o noso futuro a forzas políticas que ao final, cos diputados que o teñen en Galiza, fan exactamente o que lles mandan en Madrid, mesmo que iso sexa contrario aos intereses do noso país, non? A xente está vendo como eses orzamentos que eran os piores en 17 anos, desde o ano 2002, que prexudicaban claramente a Galiza, foron votados por PSOE e Podemos. A xente está vendo como o PP, con Feixóo á cabeza, rexeita, por exemplo, unha tarifa eléctrica galega, que é de xustiza, porque non somos produtores e excedentarios de enerxía eléctrica, por tanto podíamos tela máis barata para todas as familias, pero tamén para as empresas. Temos unha restra longa de empresas en crise, con millares de postos de traballo en risco de se perder, e en moitos casos xustamente por non poder facer frente aos elevados custos enerxéticos, non? O PP oponse a unha tarifa eléctrica galega, pero ao mesmo tempo, no seu día, desde Madrid, accedeu a unha tarifa eléctrica específica para a industria vasca, da que se benefician máis de 1.000 empresas do País Vasco que son competitivas, non? Entón, a xente non entende por que estas forzas son capaces de prexudicar os intereses de Galiza
simplemente por facer e votar o que lles mandan as súas direccións de Madrid. E eu creo que ese é o que está cambiando, esa percepción de que se queremos que Galiza sexa respetada, que teña os investimentos que merece, que teña a atención que precisa, pois ten que ter unha voz propia libre, unha voz soberana, que non se someta a ninguén. Co motivo, mentras o BNG estivo no Congreso ao longo de 20 anos. E eu estou convencido de que é iso que está facendo que o BNG medre e que haxe unha onda crecente de apoio de persoas que xa chegaron a esa mesma conclusión como a nós, de que só confiando nunha forza galega pois podemos mudar as cousas, non? Como por outro lado fan outros territorios do Estado español, non só nacións como Euskadi ou Cataluña. Vemos que Valencia ten diputados propios, as Canarias, mesmo Cantabria ten un diputado que fala en nome dos intereses desa rexión, e, por tanto, o que non ten ningún sentido é que Galiza continúe ausente. Iso é o que vai mudar. Eu estou seguro de que vai ser así. O BNG realizou un acto de pre-campaña, digamos que o máis multitudinario das forzas de esquerda en Galicia. Sen embargo, estivo sen obter representación no Congreso dos Diputados e tampouco viviu os seus mellores anos a nivel autonómico. En xeral, o BNG amosou unha gran capacidade de mobilización en días como, por exemplo, o Día da Patria, o Día das Letras Galegas. Como crees que se explica esta capacidade de mobilización que ten o BNG e que non teña unha traducción en resultados electorais? Ben, eu estou convencido de que vai acabar tendo tamén unha traducción en resultados electorais. De feito, nas eleccións de abril, aínda que non foron suficientes para ter representación, faltou moi pouquiño na provincia da Coruña, pois o que fixemos foi duplicar o número de votos. Foi a única forza política que multiplicou por 2 os votos que tiveran nas anteriores eleccións. Tamén melloramos resultados nas eleccións municipais e máis que multiplicamos por 2 nas eleccións europeas con máis de 170.000 votos, non? Por tanto, é evidente que hai un crecemento continuado do apoio político e do apoio electoral ao Bloque Nacionalista Galego. En todo caso, si é evidente que temos unha grande capacidade de mobilización e que por veces pois as eleccións van por outro lado, non? Porque tamén acontece que cada vez os procesos electorais se dirimen menos de forma directa pola baixo, falando coa xente, e máis nos platós de televisión, non? Estamos vendo nesta ocasión como as forzas políticas españolas pois non están facendo campaña por abaixo, non están falando coa xente, están todos os días en prime time en todas as pantallas de televisión. E claro, o BNG, que é unha forza que non ten os apoios dos medios do sistema, non está nesas pantallas de televisión, pero estamos na rúa e estamos con millares de persoas que todos os días pois están trasladando o povo galego, a todos os galegos e galegas, as razóns por as que Galiza debe estar no Congreso e no Senado, debe estar representada nas Cortes Xerais. Eu creo que é un grande valor toda esa militancia que temos, toda esa organización por todo o país, e que ao final pois tamén iso acaba dando resultado. Por iso temos esa confianza de que nesta ocasión pois imos ter representación. Galicia semella ter un ecosistema político propio, ou cando menos particular. Vemos que hai unha maioría absoluta do PP continuada a nivel autonómico que logo non ten unha traducción simétrica en eleccións xerais ou municipais. A que crees que se debe esta volatilidade de voto que hai entre os diferentes comicios? Todos os comicios teñen as súas particularidades e tamén a xente a hora de votar pois aprecia esas características específicas, non? E iso que pode facer explicar estas diferenzas. En todo caso, desde a nosa perspectiva, é fundamental facer entender a todo o noso pobo que o apoio a unha forza nacionalista é útil en todos os casos, non? É útil no Parlamento galego, é útil no Parlamento Europeo, en que creo que o noso labor está moi ben valorado, é útil nos concellos, e é evidente que ali onde gobernamos somos referente polas políticas transformadoras e innovadoras, trátase de concellos rurais ou de vilas ou de cidades,
cidades, non? É dicir, desde Muras ou Carballo ou Pontevedra somos referente de outra maneira de facer as cousas e, por tanto, vamos ampliando tamén o apoio e o obxectivo é, como dicía, tamén que a sociedade entenda que o BNG é útil no Congreso dos Deputados, non? Porque ao final de que sexamos capaces de colocar sobre a mesa do debate político as necesidades de Galiza van depender as solucións. Non é só unha cuestión de dignidade, que tamén, de que Galiza estea, de que se fale de nós, de que defendamos, digamos, a nosa posición de nación e os dereitos que nos corresponden como tal, senón de defender as cousas materiais, as cousas de comer. Fixémonos que teñamos unha tarifa eléctrica galega pode darlle solución a empresas que neste momento teñen por volta de 5.000, 6.000 traballadores e traballadoras en risco de perder os seus postos de traballo. Pode facer, por exemplo, que Endesa non poda pechar como quere de maneira brusca sin que previamente haxa unha alternativa, un plan de reindustrialización das Pontes e da comarca de Ferrol que garanta posto de traballo. Pode facer que teñamos outra vez investimentos por riba de 2.000 millóns de euros e que iso non só mellore os nosos servizos ou as nosas infraestructuras, sino que xere postos de traballo na construción desas infraestructuras. Estamos falando, por tanto, de cuestións moi concretas que son do interese de toda a sociedade galega, non? E ese é o esforzo que estamos facendo ao longo desta campaña porque entendemos que ao final a confianza no BNG, que é unha forza propiamente galega, é a traducción na confianza que este pobo debe ter en si mesmo, que Galiza debe ter en si propia e na capacidade que ten para sair adiante por si mesma, non? Estas eleccións do 10 de novembro están marcadas en gran medida polos acontecementos que sucederon en Cataluña a raíz da condena dos líderes independentistas. Ao respecto, que escenario se abre para as diferentes nacións en Estado tras a dura sentenza aplicada a estes líderes? Pois é efectivamente complicado, non? Porque é unha sentenza que só se xustifica desde un punto de vista político, non xurídico, e que en todo caso, desde ese punto de vista político, pois o que reflite é que o Estado español é un Estado, podemos dicir, moi español, pero nada democrático, non? Cada vez máis autoritario, non? Porque o que se fai é condenar, e dice literalmente na sentenza, pois, por exemplo, a convocatoria de movilizacións pacíficas que foron masivas, non? A condena de 9 anos aos Jordis, por exemplo, por convocar manifestacións, é simplemente a condena ao dereito de manifestación, ou a condena á presidenta dun parlamento a casi 12 anos por permitir un debate é a condena ao dereito de participación política. Por tanto, estamos falando dun retroceso en termos democráticos, dunha involución democrática brutal que se tiña comezado con leis como a Lei Mordaza, que aprobara o Partido Popular e que o PSOE e Podemos en máis dun ano parece que non encontraron un momento de derrogar. E desde ese punto de vista, nós temos claro que temos que denunciar esa involución democrática, porque é un risco para os dereitos e liberdades públicas de todos e todos nós. Nós temos claro que isto non vai só con Cataluña. E casi diría que non vai só coas nacións do Estado, vai coas liberdades e dereitos de todos os cidadáns do Estado español, non? Dicía Martin Luther King que a injustiza en calquera parte é unha ameaza para a xustiza en todas partes, non? E eu estou convencido de que é así, pero é o máis cando estamos no mesmo Estado, por tanto partillamos o mesmo ordenamento xurídico, por iso non podemos permitir que se conculquen eses dereitos, porque se se nega o dereito de manifestación ou o dereito de participación política, pensemos que o que se está facendo é negándonos o dereito a loitar tamén por outros dereitos sociais ou polo benestar colectivo, a loitar, por exemplo, por mellores salarios, por mellores pensións, por mellores servizos, en definitiva, por un futuro mellor para todas e para todos nós, non? E desde ese punto de vista, o BNG ten claro que hai que plantar cara tamén a esta involución democrática. Para iso tamén queremos estar no Congreso, non?
Algúnas das propostas principais do BNG de cara ás eleccións deste 10 de novembro pasan pola reactivación da economía galega e por potenciar a capacidade productiva galega. Neste senso, que sectores considera o BNG que son estratégicos? Bueno, pois, en primeiro lugar, temos que cuidar aqueles sectores que xa temos, non? Tanto no primario como no industrial, é dicir, o sector agrario e o sector pesqueiro continúan sendo fundamentais. É verdade que están moi diminuídos por as políticas de Madrid e de Bruselas, que supuxeron pois a perda de moita capacidade productiva, tamén de postos de traballo, e aínda continúa sendo evidente as continuas restriccións, por exemplo, no ámbito da pesca, pero tamén no sector industrial, non? Estamos asistindo á crise de numerosas empresas, tanto por cuestións, como comentaba, de elevados custos de produción en relación coa enerxía, por exemplo, ou por deslocalización, sin que as forzas políticas estatais movan un dedo desde as súas respectivas responsabilidades de goberno, non? Parece que Feixóo está moi activo no caso de Endesa ou de Alcoa, porque a solución depende do goberno central, pero mira para outro lado no caso de Ferroatlántico, no caso de R na Coruña, non? Risco de deslocalización e con 1000 postos de traballo que poden perderse, cando ten unha responsabilidade directa e unha competencia directa en política industrial. Nos entendemos que xa é hora, primeiro, de manter eses postos de traballo con medidas efectivas. Eu falaba dunha tarifa eléctrica galega, falaba de políticas activas desde o goberno galego para evitar estas deslocalizacións, mesmo en algúns casos pois de empresas, como aconteceu en Narón con Poligal, que tiñan recibido cuantiosas axudas públicas da Xunta de Galicia e que a Xunta permitiu que fechasen, pero tamén pois activando novos sectores que teñen que ver particularmente pois co ámbito tecnolóxico, que entendo que temos moitas potencialidades, promovendo pois a investigación, promovendo aí máis D máis I, con máis apoios económicos, cousa que non se fixo até agora, e sempre co obxectivo pois de poder recuperar toda esa mocidade ben formada que xustamente por as políticas económicas que desenvolveron PP e PSOE nos últimos anos, pois tiveron que marchar do noso país. Reparemos que estamos falando de 300.000 persoas, según datos do Instituto Galego de Estadística, que marcharon de Galiza en 10 anos, desde 2009 até 2019, non? E desas 300.000 persoas, pois 80.000 mozos e mozas ben formados, para os que pois todos os galegos e galegas pagamos esa formación e que agora aproveitan en Berlín ou aproveitan en Londres ou aproveitan noutros países. Parécenos unha grave irresponsabilidade por parte de quen nos goberna, non? Por tanto, nós tamén colocamos sobre a mesa a necesidade de que se poña en marcha un plan retorna para toda esa mocidade que tivo que emigrar, que dé expectativas laborais, expectativas de futuro e que, por outro lado, pois contribuiría de maneira decisiva, lóxicamente, a resolver tamén esa crise demográfica que é brutal que padecemos e para que parece que Feixóo pois só ten medidas cosméticas desde unha perspectiva absolutamente errada, non? De tratalo como un problema casi biolóxico, di Feixóo que o asunto é que as mulleres non queren ter fillos, nos decimos que non, que evidentemente que o que faltan son as expectativas laborais en Galiza, que se hai oportunidades de traballo, se nos deixan producir, se non poñen cortapisas a toda esta iniciativa e todo o talento que hai no noso país, nos estamos seguros de que saímos adiante e de que imos ter pois a capacidade de xerar novas actividades, novos empregos e de resolver tamén, de paso, pois esa crise migratoria demográfica que estamos padecendo, non? Como vincular a defensa destes sectores estratégicos coa transición ecolóxica? Pois tamén aí nos creemos que se hai vontade é perfectamente posible, non? No caso de Endesa, que anunciou xustamente no 27 de setembro, o día da Xornada Mundial contra o Cambio Climático, que fechaba
a súa actividade, primeiro, nós temos claro que non foi por razóns ecolóxicas, non foi porque de repente Endesa tivese unha grande sensibilidade ambiental, foi por razóns puramente económicas, porque as súas contas pois parece que non lle daban, no caso das pontes, que calculaba que podía sofrer uns 150 millóns de euros de perdas. Pero pensemos que aínda en febreiro deste ano Endesa fixo públicas as contas do ano 2018 e eles propios falaban de 1.510 millóns de euros de beneficios nese ano. Entón, é justificável que unha empresa que ten máis de 1.500 millóns de euros de beneficios pretenda pechar unha actividade sen que haxa ningunha alternativa. É justificable que o goberno do Estado, que ten a competencia nesta materia, tamén teríamos que falar por que sigue sendo Madrid quen ten a competencia pois sobre o noso sector enerxético, pois non decida rapidamente non autorizar ese peche, que non decida, por exemplo, poñer en marcha un plan de reindustrialización que pois dé expectativas laborais e de futuro aos 800 traballadores e traballadoras afectados de maneira directa, pero de maneira indirecta pois a toda a Vila das Pontes e a toda a comarca, como acontece noutros países europeos. A Alemanha vai na vanguarda no fechamento de centrais térmicas, pero tamén vai na vanguarda en poñer sobre a mesa un plan de reindustrialización con recursos suficientes como para que aquelas vilas ou comarcas afectadas pois poidan ter outras actividades, poidan desenvolver outras actividades que garantan posto de traballo. O que non é justificável é que unha empresa que expoliou os nosos recursos naturais até esgotalos, que explotou pois o carbón de Galiza, cando esgota eses recursos pretenda pechar sin ningunha alternativa. Unha empresa que fixo un negocio multimillonario, unha empresa, por certo, que foi durante moitos anos unha empresa pública, que foi privatizada primeiro polo PSOE, que iniciou con 25% esa privatización, e despois polo PP na época de Aznar, que ya regalaron na práctica pois aos grandes empresarios do sector enerxético. Non ten xustificación de ningún tipo. Nós creemos que hai que avanzar no proceso de descarbonización da economía, que hai que ir a unha transición enerxética que defenda o planeta, pero que esa transición enerxética ten que ser xusta, lóxicamente. Ten que haber alternativas, porque non ten ningún sentido pois que nos deixen tirados e que precisamente un país que ten pouca industria e, por tanto, que é dos que menos contribúen a Europa pois ao quentamento global, pois xa o primeiro que pecha sin que haxa ningún tipo de solución de futuro para este país e para os traballadores e traballadoras afectados. Creemos que non é lóxico, non? Outra das propostas ten que ver coa defensa dunha banca pública galega. Como ten pensado BNG estruturar de forma concreta esta proposta e que mecanismos de presión aspira a poder utilizar para negociar co Goberno do Estado? Ben, nos pensamos que a banca pública galega é necesaria se queremos promover un desenvolvemento económico autocentrado, se queremos que pois aqueles sectores e aquelas iniciativas empresariais que hai no noso país que visan desenvolver pois todas as potencialidades que temos podan facelo con apoios suficientes, non? Ese é o primeiro elemento. Que acontece? Que o que provocaron as forzas estatais, tanto PP como PSOE, nos últimos anos foi justamente todo o contrario, foi acabar co pouco sector financeiro que tiña este país, e en concreto con un sector que, se non era inteiramente público, podemos dicir que era semipúblico, porque era de iniciativa social como eran as caixas, non? Primeiro acabaron coas caixas, privatizáronas, converteronas nun banco, saneáronas e despois volvéronas a vender, pois neste caso a Banesco, non? É un grande banco venezolano. Despois de inxectarlles 9.000 millóns de euros e de recuperar apenas 1.000 millóns de euros. É dicir, polo camiño, todos os galegos e galegas
gastamos 8.000 millóns de euros para que o primeiro ano este empresario venezolano anunciase xa que tiña máis de 1.000 millóns de euros de beneficio. É unha grave irresponsabilidade. Por tanto, nós creemos que hai que ter un banco público galego que faga esa función de crédito a pequena, mediana empresa, ás iniciativas económicas do noso país, tamén ás familias, se for preciso, e iso non é ningunha cousa extraordinaria. Hai outros países europeos, hai mesmo estados norteamericanos que teñen bancas públicas, digo, por poñer un exemplo do centro do capitalismo, non? Porque a veces cando falamos disto parece que estamos, non sei, facendo unha proposta fora de toda a realidade, e nós creemos que é unha proposta do máis sensata e, sobre todo, do máis necesaria. Falta vontade política e, claro, para que isto sexa posible, o que ten que haber tamén é unha mudanza de políticas, e é evidente que no caso de Galiza unha mudanza de goberno, porque o Partido Popular pois nunca vai apostar por iso, sempre aposta pola privatización, por maior negocio para os seus amigos, para os grandes grupos económicos, pois faino na educación, faino na sanidade, faino fixo no sector eléctrico, fixo no sector financeiro, por tanto, pois xa sabemos por onde van ir, nós temos que ir xustamente na dirección contraria, non? Referido á capacidade para facer políticas que teñen que ver cas propostas do BNG, un dos temas máis recurrentes é adquirir as competencias da P9 para Galicia. Como lograr tamén o trasvase de competencias sendo unha forza minoritaria no Parlamento Estatal? Pois iso non quero pecar de excesivo optimismo, pero creo que é relativamente fácil. Claro, coa premisa de que teñamos voz propia, de que o BNG teña representación e de que esa representación sexa determinante para as maiorías, como previsiblemente vai ser nun escenario en que xa está bastante claro que non vai haber maiorías absolutas, non? E poño un exemplo. No mes de marzo reuniuse a Diputación Permanente do Congreso para validar aqueles 4 decretos dos famosos benres sociais do goberno. Esa Deputación Permanente, que son 65 deputados e diputadas, a maioría dependía de un voto. Pois o Partido Nacionalista Vasco, que foi o que lle deu a maioría ao goberno con un diputado nesa deputación, saiu dali con 4 novas competencias para o País Vasco, entre elas a transferencia da A68, que é unha autoestrada que nen sequera discorre totalmente polo territorio da Comunidade Autónoma Vasca. O curioso é que había ali 4 diputadas galegas, 2 do PP, unha do PSOE e unha de Unidas Podemos. Ningunha das 4 levantou a voz para poñer sobre a mesa unha tarifa eléctrica galega, o Estatuto da Industria Electrointensiva ou a transferencia da P9. Porque se o chega a facer estaría feito. Eu aseguro que se ali chega a haber un diputado do Bloque Nacionalista Galego, a estas alturas teríamos transferida a P9 e poderíamos acabar coa estafa das peaxes dunha empresa privada que leva máis que amortizados os custos de investimento, que está facendo un negocio multimillonario sobre a base de estafar todos os días os particulares que teñen que utilizar a P9 ou as empresas que tamén teñen que utilizar esa vía de comunicación. Por iso non estamos a favor de transferir a P9, como estamos a favor de que Galiza asuma todas as competencias en materia de infraestructura, non só viarias, tamén ferroviarias, para poder vertebrar internamente o país, ter servizos de proximidades, tamén os portos e os aeroportos de interese xeral, e mesmo a capacidade normativa e de control, por exemplo, pois a seguranza pública e viaria por medio do desenvolvemento da Policía Galega, que, por certo, pois está aprobada por lei desde o ano 2007 e sin executar desde aquel momento. Creo que nos daría tamén moitas oportunidades de mellorar en seguranza e en xeral no uso das comunicacións no noso país para un desenvolvemento económico diferente, non? Sobre a defensa da lingua galega, que propostas e como levalas a cabo manexa o BNG para cadar este obxectivo?
Ben, a normalización da lingua nós sabemos que en primeiro lugar unha cuestión interna, non? Ten que ser a propia sociedade galega e as institucións galegas as que se tiñan que colocar ao frente dese proceso de normalización. Infelizmente, o que estamos vendo é que o goberno galego, en vez de traballar a favor da lingua, traballa en contra. En vez de promover un proceso efectivo de normalización, o que está facendo é deteriorando cada vez máis pois os usos da lingua. Fixo, por exemplo, a partir de 2009, coa derrogación do decreto de normalización no ensino e poñendo en marcha pois un novo decreto que chamaron de plurilingüismo, que na práctica supuxo prohibir que materias como matemática, física e química ou tecnoloxía se puidesen dar en galego. É incrível que o goberno do país pois lexisle en contra da normalización da lingua do país. Por tanto, coa iniciativa da sociedade galega, que eu creo que é moi potente, moi evidente a favor da normalización, o que temos que conseguir é que haxa un goberno que traballe tamén nesa dirección. En todo caso, como estamos nunhas eleccións xerais, aínda que, como digo, a cuestión é fundamentalmente interna, tamén nós imos levar iniciativas ao Congreso a prol da normalización da lingua. E a primeira é que haxa unha igualdade legal efectiva, cousa que moita xente descoñece, pero non hai neste momento entre a lingua galega e a lingua española. A Constitución di que todos os cidadáns teñen o dereito a usar o español e teñen a obriga de sabelo. No caso do galego, pois non se recoñece esa obriga de sabelo. E claro, e se non se recoñece a obriga de sabelo, pensemos, por parte, poñan por caso pois de funcionarios ou funcionarias públicas de que nos atende, pois tamén se nos está negando o noso dereito a ser atendidos na nosa lingua. Esa discriminación legal é fundamental acabar con ela, pero tamén en que o goberno do Estado pois avance na normalización na propia administración do Estado en Galiza, que sigue sendo importante no respecto pois, por exemplo, a nosa toponimia, permanentemente estamos vendo que non é así, ou mesmo en cuestións que nos temos defendido xa no Congreso hai moitos anos, que foron aprobadas e nunca efectivizadas tamén no Parlamento de Galiza, pois como que pode haber unha relación máis fluida de Galiza co mundo lusófono, co que partillamos lingua, que poda, por exemplo, pois recibirse na Galiza con normalidade as radios e televisións portuguesas, ou que Galiza, tal como aprobou o Parlamento galego hai pouco máis dun ano, poida facer parte da comunidade de países de lingua portuguesa, ou, que o mesmo dicir, da comunidade de países que hoxe teñen como lingua oficial o galego, non? Nestas eleccións do 10 de novembro, Compromiso por Galicia deu o seu apoio explícito ao BNG, mentras a Nova e En Marea deciden non concorrelas. Que lectura se pode facer da situación na que se atopan os partidos vencellados ao nacionalismo galego? Ben, pois eu creo que é evidente que ao final a coherencia pois tamén acaba sendo recoñecida, non? O BNG foi unha forza política que sempre pois mantivo unha independencia de criterio, sen someterse en ningún momento a forzas de ámbito estatal, e iso tamén o que permite que a xente confíe na capacidade do bloque nacionalista galego. Creo que a experiencia de outras forzas de se aliaren na práctica de traballaren, de se someteren a forzas con dirección en Madrid foi claramente negativa, non? E así en moitos momentos pois foi recoñecido. O feito é que hoxe o BNG é a única forza galega que medra en apoios, que avanza, que ten a posibilidade de ter representación en Madrid. De feito, é a única forza política galega que se presenta a estas eleccións. Por tanto, eu creo que a lectura está clara. Nós, en todo caso, pois tamén queremos recoñecer a xenerosidade de Compromiso por Galiza, de dar ese paso, de pois ver que o BNG é a forza que ten posibilidade de obter unha representación propia para este país, e nese sentido, pois de pedir o apoio ao bloque nacionalista galego, non? A mágoa é que outras forzas pois non fixesen o mesmo, non? Nesta conxuntura que estamos a relatar, cara onde camiña o nacionalismo galego? Pois eu creo que ten un futuro moi prometedor por diante, non? Si efectivamente nestas eleccións confirmamos, como estamos convencidos de que vai ser, que
que o nacionalismo vai ter representación en Madrid, creo que estamos dando un paso decisivo, porque tamén é evidente que o nacionalismo é xa, dende hai moito tempo, a alternativa real ás políticas do Partido Popular en Galiza, non? Despois veñen tamén unhas eleccións galegas, e eu teño a certeza de que o Bloque Nacionalista Galego vai encabezar esa oposición ás políticas do PP e tamén vai encabezar un proxecto claramente alternativo que aposte non só polo recambio, non só pola alternancia na Xunta de Galiza, senón por unha verdadeira alternativa. Quero dicir, por políticas diferentes que se baseen na capacidade de Galiza para decidir por si propia, de ter cada vez máis recursos políticos ao alcance, máis peso político no camiño da plena soberanía, pero en todo caso, pois con etapas que sabemos que habrá que pasar, non? De un novo marco xurídico político para o noso país, que lle dé pois tamén a posibilidade de controlar os seus recursos, por exemplo, de recadar os impostos, de decidir a que queremos destinalos, de asumir competencias, como dicíamos, en ámbitos como infraestructuras, como seguranza social e pensións, como relacións laborais, é dicir, todas esas políticas que son as que realmente poden facer que mudemos as cousas en positivo, non? E nesa medida, pois eu creo que o Bloque Nacionalista Galego, que quen representa hoxe por hoxe o nacionalismo verdadeiramente actuante, pois vai gañar apoios en todos os procesos electorais que se presente, está gañando apoios todos os días, son un dato, desde as últimas eleccións municipais que foron no mes de maio, o BNG incrementou en 500 persoas, especialmente pois mozos e mozas moi novos, a súa militancia. Iso indica que hai pois unha corrente crecente de apoio e de simpatía que eu estou seguro que vai continuar, non? Chegamos ao final da entrevista. Moitas grazas por concedérnosla. Grazas a vos.